para empezar máis tarde. Damos comezo entonces ao pleno ordinario. Hoxe non se deu traído toda a documentación que se pretendía para este pleno, entonces hoxe está un pouco lixeiro de puntos. Entonces vamos o primeiro punto, a aprobación se procede das actas das sesións de 27 de xullo de 2023 e do 9 de agosto de 2023. Notastes algo que estuvera mal? Non? Vale, pois aprobámosla entonces por unanimidade. Vale. Dación de contas das resolucións da alcaldía como segundo punto. Non hai... Sí. Eu quería que me aclarara un par de puntos dos decretos que fun tomando nota, máis que nada porque descoñezo a que se refiren. Por exemplo, vexo que hai facturas do Élite e facturas do Toño Electricista. Gustaríame saber quen é o que leva o mantemento no concello, se ambos os dous ou se só un. Eu remito ás propias facturas. Unha cousa é mantemento e outra cousa é obra. Entonces, hai averías que, ao mellor, por as necesidades da propia avería, ao mellor unha empresa non ten as capacidades de facelas e faenas outra empresa. Tería que ver a factura en concreto de que traballo foi, porque a única explicación que ten é esa. Se, por exemplo, fai falta unha grúa, Toño non ten grúa. Vale, pero, por exemplo, eu vin dúas que son de material. Unha é de Élite e a outra é de Toño. Pero o material podeselle comprar tamén a Élite material. Podes ver... Vas a ver facturas que suministra Élite e facturas que suministra Toño. Iso que non leva é Raúl. Non sei... Eu non te sei dicir por que esta peza ya foi comprar aquí e esta outra peza ya foi comprar aquí. Ao mellor por precio, por necesidade, porque un non a tiña e foi a comprar a outra empresa. Tu se vas comprar unha tienda un kilo de azúcar e non o ten, vas a de enfrente a ver se o ten. É por eso, non é por outra cousa. Nós traballamos normalmente, usualmente, con estas empresas. Igual que a ferretería, podes comprar en dúas ferreterías, se unha non che ten unha peza, vas a outra ferretería a comprar outra peza. Non é por outra cousa. Hai unha de importe 3.751 euros que pon para o depósito de Soutelo. Queríalle preguntar que foi o que se reparou ou en que se invertiu. Aí, no depósito de Soutelo, vamos a ver, se queres deixámoslo no aire e explico-cho no próximo pleno, porque para darche os datos xustos, eu sei que houve unha avería, que se averiou a centralita que regula a inyección de cloro, e sei que foi caro. Hai un presupuesto, hai unha aceptación de presupuesto, hai un expediente montado que está a vosa disposición, podedelo comprobar sen problema. Eu o que sei é que a día de agora, neste momento, o que foi unha avería do clorador. Eso é algo que tens que solucionar dun momento para outro. Vale, eu digo polo importe que ten, máis que nada... Non, é un aparato complexo, non conozco as condicións técnicas que ten ese aparato, pero o que sei é que me chamou a primeira hora o Raúl, que é o que fai a primeira hora controlar o cloro, dáballe un pouco baixo, comprobou que estuvera ben o aparato, non estaba ben. Entón, automáticamente dixenlle, pide presupuestos e ponlle remedio cuanto antes. Vale, bueno, pero se o quere deixar pendiente po seguinte, deixámoslo. Sí, aporto a factura, e aporto os presupostos e aporto toda a documentación que sea preciso. De todas maneiras, está a vosa disposición no Concello, nas oficinas do Concello. Perfecto. Teño algo máis?
Teño, por exemplo, o de investimento e reposición de camiños de 50.444,25 euros. Sí. Gustaríame saber, pois, onde se aplicou, para que foi... Ese é un expediente que se está facendo no Concello, que se solicitou no plan de camiños, e é un expediente que está a súa disposición, pode mirar usted canto queira, non hai problema. O sea, é un expediente de obra que se está facendo no Concello. Pero que é un bacheado de todo o Concello, de algunha pista en concreto? Está o proxecto, hai un proxecto, o plan... Vamos a ver. É que hai cousas que non se debían explicar, xa debían caer. O plan de camiños, tú tens que presentar un proxecto á Xunta de Galicia, cerrado, dunha obra. A Xunta de Galicia concede esa obra, e o que fai o Concello é licita a obra esa, en base a ese... E é un expediente que é corrido, é un expediente que hai que ir seguindo. Non é dicir, sacámonos de aquí unha chistera e facemos isto, non. Está todo cerrado. Entonces, se che teño que traer o que é o expediente completo, traise, non hai problema ningún. No. Pero para comprobalo, a calquera momento enséñalle a vostede nas oficinas. Eu o que quero saber é en que se vai invertir ou de que é. Ese proxecto afectalle a reparación dunha pista, que por eso non se lle tocou esa pista, noutros bacheos e noutras obras, porque xa estaba isto previsto desde hai un ano, en Vilar de Lebres, na pista que comunica a carretera da Diputación que vai a Cualedro, que vai de Faramontaos a Cualedro, a carretera que vai de Cualedro a Baltar. Hai unha pista que atravesa, comunica esas dúas carreteras. Pois refírese a esa pista, que por eso, como se está adxudicando esa obra, por eso non se bacheou agora nestes días que se estuvo bacheando todo o Concello, porque vamos a adxudicar a unha empresa. Igual que outras zonas nas que se está traballando noutras obras, pois tens que esperar a que se adxudique esa obra. Non vas a facer o traballo adiantándote, entendes? Hai obras previstas tamén na carretera que vai da Nacional 525 a Discoteca, de Sellado, e entón non vou facer que a Brigada da Diputación agora cando ya vou meter noutra maneira de financiación. Despois tamén teño dudas porque vexo que hai unha subvención de empregabilidade de 3.765 euros que, segundo as informacións, foi destinada para o socorrista das piscinas, pero vexo tamén unha factura de Xoaniña Animacións de 2.310,06 tamén destinada a socorrista. Que foi? Porque tuvemos dous, porque hai que contratalo... Non sabe que houve dous. Non me fixei. Por eso lle pregunto. Houve dous socorristas durante todo o verán nas piscinas, de mañá e de tarde. Vale. E por que se contrata a través da empresa de animación de Xoaniña? Non podíamos nos contratar os dous desde o Concello? Decidímolo así. Decidímolo contratar porque contratámoslo máis que nada tamén para facer unha atención, ter o servicio tamén de mañá, para que os nenos dos campamentos puderan ir á piscina. Evidentemente non me arriesgo a que vayan á piscina inda que se fora as instalacións, que non fora o propio vaso, sin que estea ali un socorrista. Entonces planteaseme esa posibilidade de levar os nenos pola mañá ás piscinas, pareceme unha boa idea, e así se fixo. Entonces, por eso, decidiuse contratar desa maneira. Vale. Despois tamén vexo que hai unha resolución do Acordo de Servizo de Recollida de Animais da Diputación que nomean o Concello dos Blancos. Sí. Non sei en que nos afecta eso a nós ou se é relevante para outras miras en algo. Se hai que chamar aos blancos cando haxa algún animal ou non sei.
Descoñezo a información. Vale, perfecto, porque é que non ten nada que ver o que está falando, porque... Vale, pois se Entonces, fai o favor de me explicar. sin problema ningún. En todos os servicios da Diputación que están conveniados, hai un representante por comarca dos servicios. Entonces, para ser máis que nada operativos, non é o mesmo facer quórum nunha convocatoria, neste caso, concretamente, no servicio de recollida de animales abandonados, estamos falando de que hoxe teremos do orden de 85 concellos conveniados ca Diputación. A imensa maioría dos concellos excepto 3, 4 concellos da provincia non están adheridos ao servicio. Para ser máis ágiles a hora de tomar decisións e nas reunións, representa un alcalde aos outros da comarca. Igual que o alcalde de Trasmiras representa na recollida de lixo a todos os da comarca de Xinzo, o de Baltar representa a todos os alcaldes na recollida de animales. Baltar ou Blancos? Blancos, perdón. O que non era lícito ou lóxico era que eu, como coordinador do servicio, representara eu na recollida de animales abandonados o resto dos alcaldes. O sea, que é un trámite burocrático, meramente de representación. De representación e de decisión, xa que o que fai este alcalde é transmitir o resto das decisións, igual que eu transmito nas reunións do servicio de recollida de lixo, tamén o sentir dos outros alcaldes da comarca. Era simplemente eso. Non é calquera persona que teña necesidade ou dar un aviso, ten que dar no concello como en todos os concellos nos que se ten o servicio. Vale. Despois tamén vimos unha transferencia de crédito entre aplicacións da mesma área para pagarlle os quinxos. Bien. Foi porque... Estaba na mesma... Aportolle documentación xa na pregunta do seguinte... A continuación, cando terminemos, o pleno contesta as preguntas do pleno anterior. Vale. As preguntas nas que eu considero que lle teño que aportar documentación, eu aportolle. Vale, perfecto. Vale. Aí, tú cando vas a desbrozar un pueblo, pois, oye, ao mellor dices, bueno, pois isto faise nun día, pero ao mellor tardas 2. O que pasou aí foi que no momento que nos puxamos a limpiar os pueblos grandes, sobre todo, que eran os que máis traballo daban, pois fallaban as contas e fixo falta, para deixalos ben e deixalos todos igual, fixo falta máis días. Non houve outra razón por a que hai esa ampliación de partida, senón porque contábamos que iban a chegar eses días e despois non chegar, houve que mover cartos e ampliar e facer máis días. Vale. Quédame 2 máis, mellora do camiño de Vilar de Léveres, eso que veo a través dunha subvención, algún tipo de... Remito outra vez ao mesmo de antes. O do investimento de reposición camiño. Estamos falando do mesmo proxecto. Vale, perfecto. E xa para rematar, hai un decreto, unha resolución da alcaldía sobre o que é a maratón de fútbol sala organizado polo Concello de Trasmiras, donde aparece no punto 4, e leo textualmente, autorizar unha transferencia ao concelleiro delegado de Deportes, don Óscar Rodríguez Laza, por importe de 1.550 euros para atender os premios en metálico. Por alusións, cedo a palabra a... Ni máis ni menos foi o día do torneo para poder pagarlle ao ganador, ao segundo clasificado e ao terceiro clasificado a cuantía que se acordou de premio.
que se lle fixo unha transferencia a vostede a súa conta particular. Desde o Concello fixe unha conta a min, eu saquei os cartos e paguei a cada equipo. O primeiro paguei o que tiña que darlle, o segundo o que tiña que darlle, e o terceiro o primo que eu correspondía. Lógicamente non temos outra maneira de facelo, nin en todos os que eu fixen ou xoguei ou tal, sempre foi así. Eu pregunto, usted cando fixo a entrega ten algún tipo de justificante? Ou algo? Hai vídeos que se poden ver como eu entrego os sobres e nadie protestou, que é o mellor de todo é que nadie protestou. Se non entregara algún sobre seguramente protestaría. Vostede dice que é a única forma na que se pode facer entrega. Que nós podamos, a día de hoxe, sí. Eu digo, porque a posibilidade de facer un vale ou un cartaz grande e logo facerse a transferencia dende o Concello ás contas de cada gañador, esa non se contemplou. Os equipos non che queren facer eso. Iles despois, a recibir iles os cartos, iles fan con iles o... Si tú allí ingresas a unha persona 800 euros igual, lle complicas a vida na súa cuenta. Entendes? Entonces eso, eu xa che digo, en todos os torneos se fai exactamente o mesmo. Eu non vin a nadie dalle un cheque por valor dunha cifra a un equipo de fútbol dun torneo. A ver, eu pregúntolle porque é a primeira vez que vexo unha transferencia a un concelleiro nos 5 anos que levo aquí. Sí, pero foi meramente por eso, porque o torneo era o sábado e non había maneira humana de facer. Só había maneira de entregarle a mão. Os equipos, cando xogan e acaban o torneo, queren o primeiro clasificado quere cobrar, o segundo quere cobrar e o terceiro quere cobrar. Pero, bueno, de todas formas, podo pasar vídeos onde se entrega os premios a cada un. Ya o movimento da miña cuenta, se quer, tamén lle podo entregar. Eso é seu particular, tampouco pretendo eso. Non teño ningún tipo de problema en presentar o movimento que eu fixe, xa digo, o mellor é que ningún equipo protestou. Se eu me quedar con algo, lógicamente, poría un grito no céu. A mí gustaríame tamén saber se existe informe favorable da interventora, neste caso de vostede, María Jesús. Sí que lo hubo porque esa actividad se desarrolló con los siguientes ingresos. Por un lado, ingresos de las inscripciones, donde cada uno de los participantes hacía su transferencia a la cuenta del concello. Por otro lado, la participación de los patrocinadores. La de los patrocinadores no se gestionó directamente con el ayuntamiento desde mi oficina, me refiero, lo hizo Óscar. Óscar trajo la relación de todos los patrocinadores y ese dinero se ingresó en la cuenta del ayuntamiento. Entonces, tenemos el seguimiento de todos los ingresos y todos los gastos que han generado esa actividad. Es decir, quien organizó el campeonato no se quedó con el dinero de los patrocinadores, que se podía haber quedado y ya casi le daba para pagar el premio. Pero es que así no teníamos constancia de cuánto dinero se ha recaudado de los participantes. Entonces, como había los ingresos correspondientes, cuadraba con lo que él manifestaba, había que hacer un pago de 1.550 euros y yo tenía los ingresos de la actividad en el ayuntamiento, no vi obstáculo a hacerlo así porque es la única manera, por lo que sí que lo dice. Por otro lado, para hacerlo legal, solamente se podría pagar al grupo. Y ese grupo tendría que estar dado de alta, con un CIF y una cuenta bancaria, si lo queremos hacer bien. No se le podría pagar también individualmente a cada uno de ellos, ¿vale? Se complica y esto fue un fin de semana, bueno, porque yo también estaba de vacaciones, pero es la forma más, donde no se hace así, se hace con unos anticipos de caja, ¿vale? Pero entonces ahí tengo que habilitar a un concejal dándole dinero del ayuntamiento, él tendría disponibilidad sobre ese dinero y en última instancia, cada 6 meses o así, me justificarían los gastos, ¿vale? Esa sería la forma, pero es un concello pequeño y para el volumen que movemos así no es muy rentable. Habría que crear una cuenta restringida de anticipos de caja, en este caso. Sería para Óscar y, por ejemplo, pues 2.000 euros. Óscar tiene a su disposición esos 2.000 euros y él solo puede disponer de ese dinero. Y luego él me tendría que dar cuentas a mí y yo saldar la cuenta en el banco, ¿vale? Se nos complica más para unos premios de 1.550. Como hay una transferencia en la que yo le doy a Óscar, y eso lo tengo en mi contabilidad en la que indico transferencia realizada, bueno, lo que habéis leído, eso aparece, no veo que haya problema, salvo el anticipo de caja. Ya digo, la forma idónea sería un anticipo de caja.
Pero yo todos los años que estuve y en los sitios pequeños nunca hice una cuenta restringida de un anticipo de caja. ¿Vale? Vale, podemos ter acceso ao informe, sí. Sí, sí, sí. Vale. Vamos, el informe sí. Si no tengo el informe es porque es favorable, ¿vale? Vale. Yo a lo que... Bueno, la resolución la hice yo. Vale, perfecto. Vale, sí, sí. Ben, algo máis? Que a lo mejor informe no tengo, ¿eh? Yo, vemos todo el expediente. A eso me refiero, ¿vale? Perfecto. Porque si el informe es favorable, a veces no lo hago, ¿vale? Eu a mí gustaría aclarar, porque a mellor queda algo sin aclarar no aire. Teñen algunha dúda de que se fixe algo mal? Ou de que este home se pudera quedar Eu non con... fixe ningún tipo de acusación, para que non quede nada no Eu aire. non fixe ningún tipo de acusación, Non, simplemente eu simplemente me ciño a pregunta. Teñen algunha dúda de que este home fixera algo mal? de que el fixera algo mal, non. Perfecto. Pero que Era revisar simplemente documentación, nada simplemente máis. para que quedara claro. Simplemente que desconocía o sistema de... Exactamente. Eu desconoce teño que perfecto. preguntar por No, unha no, conta privada. Eu a miña obligación é Supoño que será para que eso. quede claro, cales son E non o vin en as razóns. non o vin en 5 anos, entón teño que consultalo. Perfecto. É moito máis viable o que se fixo que un anticipo de caixa para ser un concello pequeno e logo tendría que o concejal o que lle deribes tendría que estar dando contas dese anticipo de caixa pois cada mes ou cada X tempo. No, pero a ver, Mas eses premios xa foron pagados polos participantes. aparte non é que saíra da do- cousa máis fácil é que a Hai min unha ingre- transferencia de crédito. Pero a min- primeiro pagaron, que é o que che dixo ele. Primeiro pagaron os participantes ao Concello. Por eso, El non a Concello cuenta ha deles, senón ao aportado Concello. dinero. Vale. Eso entendemos. El Concello ha aportado dinero que es de mocidade, las facturas que no cubrían lo que eran los gastos que se generaron de premios, premio metálico, las medallas, lo que se haya dado, ¿vale? El arbitraje, que hubo que pagarlo, o seguro de responsabilidad. el seguro de responsabilidad, lo que no se cubrió con las aportaciones, porque muchos patrocinadores lo dieron en especie, ¿vale? Dieron fruta, dieron agua, entonces eso no tiene un reflejo económico. La actividad, sí que el ayuntamiento aportó algo, por eso en esa resolución se pone específicamente, en principio, la cantidad que dimos si lo damos a cargo de la subvención de mocidades, ¿vale? Y yo tengo la transferencia, por un lado tengo los ingresos en el que pone ingresos de patrocinadores, tengo el ingreso en el ayuntamiento, en la cuenta. Entonces luego, claro, quien estaba gestionando no se quedó con dinero. A ver, quiero decir, para poder pagar el premio metálico, que algunas veces en algunos sitios se hace, ¿sabes? Si no entra por aquí nada, Exactamente, yo me podía haber pero dado... primero todo, ¿sabes? O sea, lo que hay seguimiento de la subvención no hay. La pega, el anticipo de caja. El anticipo de caja complica mucho y aparte ahora que no tenemos ni una entidad bancaria. Tienes que ir a otro sitio a sacar el dinero. Era también, bueno, ya te digo, yo nunca usé el anticipo de caja. Es el procedimiento que se debería de usar. De todas También formas, es una actividad al año. Si no, luego al final tienes a una persona habilitada en una entidad bancaria que solamente puede disponer del dinero esa persona. ¿Vale? No hay ningún problema, porque él cada X tiempo, generalmente cada 6 meses o así, tiene que dar cuenta de los gastos que ha realizado, pues en este caso sería los premios y tal, autorizado y demás, entonces yo lo saldaría la cuenta. Y la cuenta sí que sería municipal, pero en este caso no teníamos más que alternativa que hacerlo por una transferencia bancaria para que hubiera un seguimiento. De hecho, no se quedó con el dinero metálico, ¿sabes? Lo ingresó todo. No fue el decirme, dame 300 euros, que es lo que me falta para los premios, que podría ser más opaco. ¿Vale? Bueno, pero ante o descoñecemento nos debemos preguntar Sí, pero bueno, yo... para aclarar as de cuestións. todas formas, o que máis se esclarece é que ningún dos participantes se quixo. Se alguén non cobrara, xa me votaríanse a mí. Entón, se a mí o Concello me ingresa 1.550, o primeiro premio son 800, o segundo son 500, o terceiro son 250, son 1.550. O sea, non me poden haber quedado con nada. Pero bueno, vostede tamén sabe que eso tamén lle repercute a usted na súa conta, porque é un Sí, ingreso de máis de 1.000 euros. Sí. Claro, vostede tamén vai ter problemas Sí, pero a eso nivel... xa o sumo eu. É a única maneira que... Se queremos facer cousas polo pueblo,
hai que facer así. Justificado. Non poñer impedimentos e tirar para diante co que sea. Como se poda e como sea. A mellor maneira de facelo é así, pois así se fai. Porque nadie che vai dar os equipos non che van dicir, oye, pois cobro dentro dun mes ou fame de outra maneira o pagamento. Non, a xente xoga o torneo e esa mesma noite o primer clasificado foi deixar os cartos no Concello de Termiles, que foron cenar Esa pa copas. ao Calabor. A maior parte do premio xa deixaron en EI. Quer decir que no momento que acaban de xogar teñes que pagar. O do árbitro, pois, o mellor, si que podes, é unha factura, tenche que facer unha factura e fai por transferencia, pero dos equipos non che queda Lo maneira único que que... se pagó en metálico fueron, o sea, El único ingreso que hay fue único para los premios para en premios. metálico. Todo lo demás está el arbitraje pagado por factura desde la cuenta del ayuntamiento al árbitro. También hubo de Centro Sport, que también vino algo y también se puso con factura. También el seguro, y creo que nada más. Sí, En principio nada más. creo que son esos tres. Puede haber ahí otro que se me olvide, ¿vale? Pero está en la resolución, estaba descrito los gastos que se tienen. Hai organizacións de fútbol sala que non hai concejales que, por exemplo, de Medeiros, organizan o fútbol sala, e eu conozco e dicen, bueno, o Concello dame tanto, e pois o resto recaudamos tanto, entonces, como cando estaba no fútbol, non daba así unha subvención a esa persona organizaba... Claro, pero en este caso quien organizaba era directamente el Concello. No es lo mismo, como en la de la BTT. En la BTT no organizamos nosotros le hacemos una transferencia a la BTT justificándonos ellos la existencia de un gasto. En este caso lo organizábamos el Concello. Desde el Concello pagamos todo lo que pudimos por transferencia, pero claro, con transferencia también hicimos el pago del efectivo de los premios, si no es que era imposible que pudieran cobrar. Porque cada grupo debería de estar constituido con su CIF, con un número de cuenta, porque nadie te abre un número de cuenta bancaria si no tienes un CIF. Entonces ahí ya se complica mucho más, ¿vale? Y solamente cobraron la gente mayor de edad. Sí, por supuesto. ¿Sabes? Quiero decir, los menores llevaron premios... Fueron todo premio, trofeo y medallas. De medallas y eso, ¿vale? Los menores no cobraban. Estamos hablando de la categoría superior. Categoría absoluta. Cando dice que se accedeu ao tema de a subvención de mocidade, falamos da de 6.000 euros que recibimos todos os veráns. Sí. Vale. Sí. Y está especificado en la misma resolución y también estuvo el cartel de mocidade puesto... Bueno, yo no estuve en el trofeo, pero No letreiro, sí. Sé que Celia, ¿sabes? Lo prepararon y sí, es a cargo de los... En las 6.000 de mocidade tú lo puedes gastar en lo que quieras, en actividades de mocidade, de juventud, de interés general, ¿vale? Entonces, uno de esos gastos fue meter la parte que no nos cubría los ingresos del maratón. E o resto destinámoslo ao campamento, como viñamos facendo hasta ahora. El campamento no va por ahí, el campamento va por otra subvención, la de corresponsables. Vale, mocidades se gastará, pues también se gastó en el Pontón FES. A de 8.648,11. Exactamente. Vale. Se gastó en el Pontón FES, ahí también se gastó, que ya también el año pasado se habían gastado unos 800 y pico, 900 euros de un... ¿Qué? Sí, no llegó a 1.000, no me acuerdo ahora la cantidad, pero ahí se gastó eso y se gastó en el fútbol sala. Y ahí aún queda dinero que aún se desarrollarán actividades que yo ahora las señalo. Vale. Ben, algo máis? No, nada máis. Vale. Esto no hago como pueda, ¿vale? No te lo estoy explicando, lo redacto. Vale. Último punto, Rosa, preguntas. Vale. Onte presentamos por rexistro unha solicitude de relación das subvencións solicitadas polo Concello no ano 2023, así como as posibles contestacións, resolucións e áreas de actuacións e áreas nas que se aprobou. Isto tamén quero que conste en acta. E máis que nada é solicitar as subvencións. Bueno, perdón, solicitar
digamos, un listado cas subvencións que se pediron e as contestacións e nas áreas que tocou cada subvención. E tamén está... De todas maneiras, recalco, non sei se é un robo, entende? Vale, eu, en contestación ao seu robo, recálcolle que está todo a súa disposición. Vale. Ustedes, calquera un de ustedes, poden vir e comprobar todos estes expedientes. Non é necesario pedilos. O sea, están a súa disposición. É simplemente para que quede claro. Bueno, nos pedimos yo Sí, para sí, ter no. autorización formal, vale? No, pero é que non... Lóxicamente. Pero é que non é necesario. O sea, hai cousas que non son necesarias. Vale, perfecto. Ustedes teñen acceso á documentación do Concello, aos expedientes do Concello, a consultalos. Vale? Vale. Despois outra cousa máis. Tamén quería que me explicaran o das expropiacións forzosas da carretera de Escornabois. En relación á publicación que saliu na sede electrónica do Concello. Eu non sei de ninguna expropiación forzosa. Sí, está publicado. De feito, está publicado a día de hoxe. Eu o que sei é que a Diputación se puxo en contacto cos propietarios afectados. Eso, evidentemente, é un expediente que non ten nada que ver o Concello. Iso é un expediente da Diputación, o sea que non teño por que saber dese expediente. Iso primeiro, xa que son administracións distintas. Entonces, eu o único que estou ao tanto é porque eu falei con todos eles, falei cos veciños. Eu tamén comentoume un veciño tamén que pedía explicacións e que pedira un proxecto e que non lle deu. Entonces non sei. Pódeme dicir quen? Quero dicir... O sea, pódeme dicir o pecado, pero non me pode dicir o pecador. Home, eu podo supor... Pode supoñelo. Con ese veciño falei eu, con ele. Seguro. Claro que sí, falou vostede. Claro. Eu por eso estou... Eu falei con ele, e eu dixenlle, mira, a Diputación está isto, vanche a coller non cho colleron, que xa cho colleron hai moitos anos, é simplemente formalizar por donde vai a cuneta. Vale, eu só quería... O sea, que igual vostede está faltando a realidade. A realidade é que... Non, a mí non me solicitaron ningún proxecto, porque non me poden solicitar a min, porque ese proxecto é da Diputación. Repito, o sea que ningún veciño me puido haber pedido a min o proxecto. Entonces, información, non. Ese eu o único que fixe foi por en contacto a Diputación cos veciños, cos propietarios, xa que moitos deles, os que estaban en catastro, xa non viven, por desgracia, como pode ser o mellor o caso dese veciño, que ao mellor a finca a nombre de quen estaba era a nombre do pai. Entonces, ante a imposibilidade da Diputación de porse en contacto cos propietarios, incluso un estaba en Estados Unidos ou está en Estados Unidos, e eu o único que fixen foi intentar facilitarlle as cousas á Diputación de porse en contacto cas persoas que puideran representar ese terreno ou que puideran ter agora decisión nese terreno, xa que, por exemplo, unha propietaria non ten as súas capacidades mentales ao 100%, hai errores de catastro, outros propietarios faleceron, outro propietario está en Estados Unidos, e a min o que me interesa é que a Diputación faga esa obra, e cuanto antes, máis que nada, para que non se perdan os cartos. Claro, non está dicindo o contrario, eu só lle pedín... Vale, perfecto, pero... Vexo que pedín explicacións sobre... As súas intencións non son as mesmas que as miñas. Eu, e as intencións, remítome ao que estou explicando, que vin un documento que me pareceu extraño e preguntei. Eu non podo aportar ningún documento cando non é competencia.
Pero E usted xa estaba me reclamando a mí. unha explicación como a que me acaba de dar pode facelo, non? Sí, pero por eso Xa está. estou dicindo que a Diputación, o que lle hai que reclamar a Diputación. O que non me pode usted nin o veciño reclamar a min un proxecto que non é do Concello de Trasmiras, que é un proxecto da Diputación. Que o reclame eu como alcalde? Sí. Que eu intente facilitarlle todo o posible á Diputación para que se execute esta obra? Sí. Claro. Pero non é responsabilidade miña. A responsabilidade da Diputación. Entonces, eu o que pode é usted, por medio dos seus diputados, pedir explicacións na Diputación. Sí. Entonces, aí sí, aí Eso seguramente... Pero eu traía a colación de preguntarlle se sabía algo. Sí, Se sí, explicaba. pero extraoficialmente. Vale, Oficialmente, eu, onde non teño competencia, non podo saber. vale. Eu Vale. vimos documentos na sede electrónica, entón por eso yo preguntei. Vale, perfecto. Pois, dígalle ao seu veciño, que lle dixo eso, que mo volva a vir pedir, que lle dou a mesma explicación. Vale. Porque, Entendo tamén que non se poden facilitar. dígolle de verdad que non me pediu nada de ningún proxecto, nin nada deso. Vale. De verdad. Algo máis? Eu engado. Nas carreteras Perdón. sempre despropia un espacio poblado. No, vamos a ver. Nas nacionales non me chego, se Este tiñas tema- na general, ver marcos e dices, este era da general e ainda ven hasta aquí. Que len puxeron por aí, puxeron en marcos. Este Porque tema- na carretera non ten este niveles, tema- un metro para cada lado, un metro Este que- tema non ten significancia desde o punto de vista de que hai algún propietario que o que lle iban a expropiar era 3 metros. Unha tiriña de 3 metros que vale máis o expediente administrativo de expropiar ese terreno. No, eu non digo en plan que non quixera, digamos, ceder o terreno. É que naide puxo, Claro, por precisamente naide puxo ninguna pega para que usted me veña con este tema, ao pleno de que de Trasmiras. Entonces, por eso digo que farei eu, personalmente, con todos os propietarios, ningún puxo ningunha pega, eu puxo, o único que fixe foi polos en contacto, precisamente, para eu non estar no medio de nada. Eu puxen en contacto directamente cas persoas, cos funcionarios da Diputación, que lle iban a explicar e lle facilitaron toda a documentación e lle explicaron todo a eles perfectamente. Vale. Entonces, que ahora me veña usted dicindo que houve un propietario que me reclamou a min o proxecto e que me reclamou a min información que non lle din, eu digolle que non, iso é falso. Vale, pois... Pero el exponlle a Pero tú petición que nos fixeron. Quero dicir, esa lista que saiu, supoño que sairía por algo. Quero dicir, o da expropiación forzosa. Os que dixeron que sí, por xa non van estar nesa lista, lógicamente. No, que non é expropiación forzosa. Pois Que isto cando eu repítolle, por se acaso ao mellor non me entendeu. No, eu digo que pon no documento, nada máis. Cederon todos, pero que ao mellor o documento hai que lle chamar dunha determinada maneira. Entende? Eso non quere dicir que os veciños entenderon perfectamente, os propietarios entenderon perfectamente o que se estaba facendo, xa que eran terrenos que xa estaban ocupados pola carretera. Que pasa? Que nos planos de catastro mordían inda neso, e para modificar os planos e facer as cousas ben, mordíanlle un pouco nese terreno que en teoría xa estaba ocupado pola carretera. Entón foi formalizar Vale, foi un trámite, un feito que xa estaba, e así se lle explicou a todos os propietarios. Todos os propietarios o entenderon perfectamente. Entón, por eso eu non entendo que se veña a traer ao pleno do Concello de Trasmiras estas cousas, porque o entenderon todos. Estamos falando de que ao mellor o que lle mordía era un cacho de talud. Non me refiero. Un cacho de talud. Digo, se entenderan todos, e se todos deran o seu consentimento, por non habría este documento. Non, estou intentando explicar algo, pero bueno, usted está enrocado na súa idea e vexo que non sale dela. Entonces, pídalle explicacións á Diputación, que é máis fácil. Eu non teño a preparación suficiente para explicarlle a
ese tema. Vale, pois pedíamos tamén. Eu explico como yo expliquei a todos os veciños, a todos os propietarios non entenderon. Deso sí que teño claro. Mais... A min tamén me pasaron unha petición e que estes días que se está asfaltando, bacheando en aldeas en Trasmiras, en Vilaseca, na carretera que vai Ponda Pilar, Ponda Soralla, que pasa por onde están os teus ogros, pola parte de abaixo, deixáronse tramos en asfalto, o sea, en chapapote, que non lle botaron gravilla. Entonces, dixéronme que o comentara en pleno para que fóramos sabedores do tema. É que o mellor hoxe, desde que lle dixeron os veciños a usted... Onte. Non. Chamaronme onte. Sí, pero que o mellor chamaron ás 11 da mañá e ao mellor ás 2 da tarde xa estaba feito. Perdón, a persona que mo trasladou dixo que nas veigas quedara a gravilla e que colleron e que a barreron contra o chapapote para que non se peguen os pés, o sea, que o fixeron esas personas. Entonces... Revisarei esa obra e se a cousa está por botarlle unhas paladas de gravilla, botanselle. E aparte, por exemplo, quero tamén comentar que en Vilaseca parece ser que hai veciños os que sí que se lle tapan os buratos diante da casa e a outros non. Entonces... Vamos a ver. Para que lles quede claro. O que foron os veciños, é que me parece mentira que me veña con este conto. Eu transmito o que a mí me transmiten. Perfecto, pero se lle dicen, pero eu fago unha pregunta, se a vostede lle dicen que viron os burros voar en Vilaseca, usted ven mo dicir aí que o... Non, pero vimos buratos. Non, pero se a vostede lle dicen os burros en Vilaseca voan, usted vai movir dicir aí que o pleno? Non. Houve que se acercou ao operario da Diputación e lle dixo que por favor lle taparan o burato que lle deixaba diante da porta aberta. Eu vou a comentar como foi a dinámica de todo este bacheo que se fixo, que precisamente non se terminou porque o material deu hasta onde deu e os días deron hasta onde deron. Os veciños podense queixar e teñen o seu dereito, pero non quere dicir que teñan a razón. Vale? Entonces, ao mellor eu revisei ainda onte a mañá o pueblo de Vilaseca e quedou moito mellor do que estaba. Eso pode ter por seguro. Home, se fa unha obra que queda peor do que estaba, vamos. Que puido quedar algún bache, home, eu palmo a palmo non o revisei. Ahora que me veña reprochando que a uns veciños que se lle fan e a outros veciños que non se lle fan, eso non o admito. Nin a usted nin a naide. Nin a usted nin a ningún veciño. Porque non é certo. Porque houve moitos veciños. Usted dixo un, pero houve moitos veciños que falaron, que falaron cos propios traballadores e lle dixeron, mira, por favor, veme tapar o burato que mo deixas aberto, correcto. Pódeme botar aí que fais un charquiño de auga e salpícame? Si, home, non hai problema, tranquila que lle botamos. Eso non o manda o alcalde. Eu o único que lle pido é bachea este pueblo e dime, cando termines, quanto material gastaches. Porque eu teño que dicir a secretaria canto material se vai gastando. E ainda así, rifa comigo. Había baches, que pasa? Que había sitios na pista que era mar baixa e encharcaba a auga. Entón, iso non é un bache, que pasa que algún... Pero que ao mellor algún veciño que lle chama un bache, pois ao mellor non. Pero non era hábitos. Eu digo de outros, que algún outro que lle revisarei encharca auga, revisarei outra vez. As reclamacións veñen de Vilaseca e Trasmiras. Revisarei algún tamén atopei en Escornabois. Algún que? Algún bache que quedou en Escornabois.
Se non lle dixo ningún veciño, digo eu, Pois logo, como veciño. Porque algún quedou, home. Pois é que hai que tapalo. Non queda outra. Entonces, revisarei outra vez si gastamos todos os material, pueblos, facemos obras. revisarei outra vez todos os pueblos e se quedou algún bache, fareime cargo de que na próxima vez que veñan ou de outro xeito, buscar maneira de que se tape. Moi ben. Que máis? Máis robos ou máis preguntas? Eu rogos e preguntas non teño máis, non sei se vostede me quere contestar a... Sí, quero. Bien. Traolles por escrito, doulle lectura e explícollas un pouco e doulle traslado da documentación que lle podo axuntar a cada unha das preguntas que usted me fixo no pleno anterior. Vale. Na primeira pregunta, non sei se teño aquí as preguntas por un... Usted preguntaba na primeira pregunta sobre un viaxe de unha factura de un viaxe de auga que se fixo a San Andrés por parte de Transportes Hermanos Lemos S.L. Vale, perfecto. A min chamamos veciños de San Andrés e ante a necesidade e a urxencia de darlle auga a ese pueblo, porque me comunican que levan varios días sin auga, a min constame que nese pobo neses días estaba xente dependente e xente con discapacidade, cousa que me parecía fundamental. Non pensei noutra cousa máis que que tuveran auga con todas as garantías. E despois buscamos a avería. E buscamos a solución que se lle podía dar a esa avería, que ainda tardamos un par de días en solucionar. Colaborouse desde o Concello aos veciños co personal, mellor dito, que foi Raúl e estuvo axudando, e José estuveron axudando a solucionar o problema que tiña o pueblo de San Andrés. Pero por lo menos tiñan auga sanitariamente correcta nas súas casas, nas súas vivendas. Non sei se lle chega con esa explicación. Sí, perfectamente. Así lle explico na contestación que lle vou a dar por escrito. No segundo punto, fálame de unha factura de Francisco Fernández Fijó. Eu axuntolle a factura. Esa factura é aquí no Concello de Trasmiras, hasta onde eu sei as facturas, a cuánto estaba? A 6 días. Estamos pagando a 6 días, 6, 8 días, bueno, 6 días, 6, 7, 8 días. Entonces, precisamente foi unha das razóns por as que suprimimos as xuntas de goberno, porque nos retrasaban unha das cousas o período medio de pago, porque as facturas teñen que pasar por a xunta de goberno, e entonces así dixemos, bueno, pois non facemos xunta de goberno e así pagamos antes as facturas ás persoas que nos suministran. Esa factura, nós cando facemos un obradoiro, o obradoiro ten un presuposto, hai unha aportación, pero se hai un extra de material que se executa nese obradoiro, que os alumnos e a xente do obradoiro a necesita, pois faise a parte, faise unha factura a parte. Decidiuse arranxar este tema e houve que pagar o material. E o que pagamos é o material que utilizou a xente do obradoiro neste caso particular da Escola de Música, que é unha dependencia do Concello. Vale a explicación? Si, se vostede me aporta a factura tamén xa me vale. Si, aporto a factura tamén
Na contestación, forestación o quinxo. E aquí, usted pregúntame o contrato, os días que durou, que obras se executou e todo iso. Vale. Expliquei yo antes, xa lle comentei noutro comentario que fixemos antes, ante a necesidade de desbrozar os povos, falo con esta empresa. Esta empresa faime, evidentemente, sin conocer os pueblos, sin conocer exactamente o traballo, se hai máis calles ou máis menos, faime unha oferta. Eu contrato en base a esa oferta que me fai. Pero o traballo non era máis do que estaba ofertado. Non vou deixar calles nos pueblos sin facer ou pueblos sin facer. Dos grandes, que era máis que nada o que eu quería facer, os pueblos grandes. Entonces, fixeron falta máis días, eu falo ca interventora se podemos mover cartos, ela dime a maneira de como podemos mover os cartos que estaban contemplados para a aportación dunha subvención. O que se fixo foi dentro da mesma partida ou da mesma área mover os cartos para xerar crédito para poder deixar os pueblos grandes feitos con esta empresa. Non sei se llevales a contestación ou teño algo máis que lle aportar ou a factura debe estar por aquí. Entendo por aldeas grandes, Trasmiras, Abavides... Os demais habitantes fixeron Abavides, Trasmiras, Vila de Rei non, Trasmiras, Escornabois, Vilaseca, Abavides, Raval, Lobaces e Pardieiros, Zos, Santa Baia que o fixo Raúl. Non sei, bueno, pero agora podesme escapar Chamusiños, non sei se fixaron tamén. Vale. San Andrés, Seixas, o Castelo, foron facendo Raúl e foron facendo os traballadores do Concello. Algo máis? Cantos días foron en total? En total, creo que eran 13, se mal me acordo, non? Sí, 13. Que son os 10.000 e algo, o total. 1060. Vale. Siguiente punto era Cristina de Vilaseca. Repítolle, o expediente está a súa disposición, quedou desierto, e o que fixen foi buscar maneira de que se fixeran cargo dese servicio, xa que do servicio de cafetería. Pero o expediente está a súa disposición. Fixos o expediente correspondiente, ou tempo e plazo e forma de que se presentara quen quixera, quedou desierto. Que vostede buscara personal quere dicir houbo aportación, pagaron polo alquiler igual. Nas mesmas condicións que se sacou a oferta primeira. O importe? Acórdase de canto foi? Non sei se era o mínimo, non sei, está o expediente a súa disposición. Non quero equivocarme, por eso non lle dou ahora mesmo ninguna cantidade, pero foi adxudicado nas mesmas condicións que se sacou a concurso. Bien, punto quinto, pregúntanme sobre o obradoiro de emprego Carreiro Ladrón 3. Non podem empezar o seguinte cando ainda non terminou o actual. Entonces, ainda está sin resolver, o que supomos é que o resolverán automáticamente que termine o seguinte este obradoiro e nos darán un plazo de contratación e deso. Xa que eu espero e conto con que nos lo conceda.
que tuvera prazo para iniciarse o día 1 de xulio non nos entón afecta nada. No momento que che resolvan, cambian o prazo de inicio. Pregunto. Se non resolveron eles hasta que non resolva a Xunta de Galicia, non hai plazo. Quero dicir que van variar os plazos despois, lógicamente. Bien, sexto punto, decretos de gastos de locomoción. Vale. Eu remitios ao acordo que está aprobado no primeiro pleno de organización e leo textualmente: as indemnizacións que se puideran producir a favor dos cargos electivos que compoñen o consistorio por razón dos servicios requerirán para a súa percepción que os gastos sexan efectivos e xustificados a tenor das normas establecidas pola Administración Pública. Punto. Agás, os desplazamentos dentro do término municipal de Trasmiras feitos polo señor alcalde en exercicio das súas funcións propias do cargo, autorizando un gasto mensual fixo de 200 euros. Vale, eu aí non sei se teño que explicar algo máis. Non saliches do termo municipal, non fuches a Ourense, non fuches a Santiago. Non. Por qué? Porque aí pon agás o termo municipal. Termo municipal e Trasmiras. Eu repito, as indemnizacións que se puideran producir a favor dos cargos electivos, incluído o alcalde, fora do concello, en viaxes que eu faga por aí adiante, no exercicio das competencias de alcalde, eu sí que paso ou sí que podo pasar os quilómetros. E sí que, evidentemente, teño que explicar. Teño que dicir, fun a Santiago a tal reunión e aportarei toda a información que este na miña mão. E agora se dou arreglado por teléfono, ou se me ven ou vou a unha reunión a Xinzo, como teño ido do Agadir, eu non paso os gastos, porque a comer tamén teño que ir comer. Pero que non pasas os gastos non quere dicir que non deba justificalos. Pero non, vamos a ver, eu repito. Porque aí o pon moi claro, agás o termo municipal do concello, Xinzo non é termo municipal. Claro, se vostede vai a Xinzo, pero eu que debe figurar tal día, tal reunión, Xinzo. Xinzo. Eu aportolle tamén, pero é que non vou. É que ás veces que fun a Xinzo non pasei. Pero acaba de dicirlo vostede agora. Eu pasei os 200 euros de locomoción. Ingresáramos onte. E que só vai 200 euros, 200 euros, 200 euros e 200 euros. O resto, pois ao mellor, hasta ao mellor olvideime de quitar o ticket, tú. Pois debería vostede quitaros. Pois eu, se non teño ticket, non o presento. E non o cobro. E se vou a Xinzo, como teño que ir a Xinzo igual a comer, pois ao mellor non paso eses gastos. É así. Eu solamente pasei os 200 euros, e igual están así o resto. Que a súa retención de IRPF, que, por cierto... O sea que vostede non vai a xustificar nada, non? En Trasmiras? Non. En Trasmiras eu non vou andar apuntando se vou levar as arreaos o da desbrozadora, se hasta incluso xa ten uns cuantos kilómetros de quiosca. Pero non falamos do concelleiro, falamos de vostede. Pero que tampouco os pasou. É o que quero deixar moi claro. Xa que estuvo traballando no concello, estuvo todos os días no concello, estuvo facendo viaxes no concello e non pasou nada. Pero non estamos falando dele, estamos falando de vostede. A pregunta vai dirixida a vostede. Axúntolle o que presentei. Vale. Pois eu consultarei eso, e se vostede ten a obriga de presentar a xustificación, requiriremos ya. Perfecto. Vale. Eu remítome que quedou moi claro no pleno de organización. Vale. Está posto por escrito, negro sobre blanco. Bueno. Vale. A interpretación da lei sempre cabe varias posibilidades. Pero deixa aí que nos a miraremos. Perfecto.
Punto número 6. Punto número 6. Vale. Don Daniel fai o requerimento do tema das faixas. Ben, pedín que me deran os datos xustos a Pablo Penín, que creo que o conoce, que é o xefe provincial de Seara. Entonces non dudará dos seus números e dos seus datos. Entonces, eu o que lle aporto, o que lle aporto é en que condicións están a día de hoxe Trasmiras a efectos de desbroces de faixas de protección. As faixas de protección o Concello cumpliu desde a maneira que cumpliron a inmensa maioría de todos os concellos, que é facer o convenio con Seaga para eso, despois para facer inspeccionar as faixas e facer as faixas. Eu solamente lle pediría unha cousa, que se tú non contas unha verdade inteira, estás mentindo. Ou contas a verdade completa. Non, eu estou dicindo, se tú contas unha verdade a medias, estás mentindo. Entonces, o que hai que dicir é que o Concello de Trasmiras cumpliu ca súa parte de... Eu sei que está adherido a ese convenio. Sí, e usted non sabe que foi inspeccionado, verdad? E usted non sabe que foron as notificadas, verdad? E usted non sabe que xa foi outra vez inspeccionado, verdad? Pero tamén sabe... Entonces, eu non sei de cando se notifica unha Mire persona... Mire, porque ao mellor está usted fora de xuego. Porque vostede tamén sabe que, según di na lei, que se unha persona se require e se lle dice que desbroza ten certo tempo, creo que son 15 días, sí ou non? Sí. Para desbrozar ese terreno que está a 50 metros do que é o núcleo urbano. Se o desbroce, pois non o ten que desbrozar, neste caso, o Concello, e pasar a factura correspondente ao propietario dese. Ten non. Pode. Ten non. Pode. Miro yo na lei, entende? Eu xa lle dixen no outro pleno, que os artículos a lei é ben lela toda e interpretala ben, porque a lei o que dice é que pode facer a execución subsidiaria, pode, e pode desde o punto que teña os medios, porque se alguén lle está reclamando que se execute e que se fagan efectivo o convenio que temos con Seaga é o Concello de Trasmiras. E usted sabe perfectamente como a min, inda que o cale, sabe perfectamente como a min que Seaga chega onde chega. E ten unha prioridade de parroquias en función dos incendios. Sí, eso sí. Pero entonces por que non o dice? Hai concellos prioritarios e concellos que non son prioritarios. Pero entonces por que non o fala? Por que non o dice? Por que o cala? Como que non? Nas exposicións públicas que usted fai, por que non dice eso? Que Seaga executa unha parte do convenio. E decide Seaga donde vai. Aquí, cal é o máis prioritario? Dentro dun concello hai parroquias que son prioritarias e outras que non. E para informarlle, hai concellos que non son prioritarios que ainda hoxe Seaga non inspeccionou. Ningún, Entonces, ao mellor, vostede xa que traballa en Seaga, ao mellor, pois, debía usted facer algo porque se revisaran todos os concellos
e se fixeran, se desbrozaran todos os concellos, e se fixera máis o traballo. Eu non teño labores de técnico para decir ya. Pero parece, Como que parece? Parece que Eu ten remítome usted... a decir o que dice a lei. E a lei que dice? Repítolle. Lea con calma, con sosiego, sáquese as siglas da cabeza. Saca as siglas da cabeza. E dice, bueno, e que pon? As siglas non teñen que ver con que... Sí que teñen que ver, Non sí. teñen que ver, non. Sí, Sobre todo, cousas sin desbrozar, hai que desbrozar. sobre todo si, bueno, A ver que comentario vai a facer tan... comento yo a título personal cando xa que é unha cousa personal entre os e eu. Entón non ten cabida no pleno. Claro, Non sei, non sei pa que a dice ou fai referencia sobre eso. Non, eu o por lo comentario menos que iba a facer fagollo despois. Vale. Vale. Como non ten que ver co pleno, fagollo a usted despois a nivel personal. É dicir, deixo cair, así como que non quera cousa, non? Vale. Entonces, aquí vanlle Vale. todos os trámites que se levan feito neste concello, yo que se está a facer. Vale, pois agradezo a información. Vale. Xa lle digo, non a fixen eu, fixo a Pablo Penín. Bueno, como se a fai o presidente da Xunta. Non. É interesante que a faga Pablo Penín para que usted se fíe. Claro, é dicir, se for outra persona non me fiaría, non? Claro, porque se digo eu, a mí non me cree. Quer dicir, con que faga un técnico normal, vale. Non necesito nin que sea vostede, nin que sea o presidente do que sea. Vale. As faixas, perfecto. María do Mar Alonso pediu... Vale, perfecto. Expliqueille, xa lle dixen antes, a lei hai que lela enteira, e ben lela enteira. E sempre que hai dereitos hai obligacións, seguro, eso pode ter por seguro. E usted fai alusión no artigo 27 do ROF. Vou non ler, pero vou non ler desde o principio. Despois farei fincapé onde usted empezou a redactar. Pero hai que lerlo desde o principio. Vale. En la medida de las posibilidades funcionales de la organización administrativa de la entidad local, coma, e que é onde empezou usted. A facer referencia ao artículo. Pero a mí gustaríame que por outra vez queda máis estético que os poña enteiros, non que poña solamente a parte que a usted lle interese. Pero eu sepa que vai a usted directamente a él. Los diversos grupos políticos dispondrán en la sede de la misma de un despacho o local para reunirse de manera independiente y recibir visitas de ciudadanos. Y el presidente o el miembro de la corporación responsable del área de régimen interior pondrá a su disposición una infraestructura mínima de medios materiales y personales. No artículo pon que hasta se queren na Diputación hai administrativos axuntos aos... Eu non creo que pidan o administrativo, pero pon o artículo tamén. Eu leo tamén. Non pedimos personal. Eu leo tamén. Repítolle, o mismo que lle dixen da outra vez. As dependencias, por desgracia, témolas todas ocupadas, porque me gustaría ter máis espacio. Máis que nada para que os traballadores estuveran máis a gusto. Eso primeiro, xa que durante o grau recibir e traballar aquí ao lado, onde ten que traballar, onde lle toca a arquitecta, non é plato de gusto. E gustaríame que tuveran millores dependencias, pero os traballadores o primeiro. Nós despois, tamén, como grupos políticos, sí, pois tamén, a nós tamén nos gustaría ter un local onde reunirnos e tal, pero non o hai. Entonces, eu pídolle que, igual que nós, pois nos arreglamos como podemos, donde podemos, para ter as reunións de partido, pois tamén ustedes que teñan paciencia, que estamos
ao mellor no próximo pleno danse de conta por onde van os tiros, e ao mellor estamos en que sí, ter máis espacio, ter máis dependencias e ter mellores condicións para atender os funcionarios, aos veciños, o primeiro, e despois que os veciños veñan estén a gusto no Concello. Que temos que interpretar? Que é un sí ou un non? Que non hai sitio. Non podo darlle o que non teño. Vale, vostede o puxo por escrito, porque de igual maneira que vexo que sabe ler o artigo 27, como usted dice ao inicio, pon que hai que explicar a posibilidade de non ter disposición. Me imagino que entonces usted o pon por escrito. Ou a ver se só teño o problema para ler e usted interpreta o que lle interesa para min e para usted non. Eu estou falando claro. Se non quere entender... Puxo vostede por escrito o que nos acaba de decir. Non... A explicación é esa, que non lle podo dar o que non teño. Non teño espacio. Non hai despachos. Se o quere entender, bien. Se non quere entender, é o que hai. Bueno, pero vostede sabe que as peticións a meter unha estancia hai que contestalas. Perfecto. Pois contéstemo por escrito, por favor. Perfecto. Non hai máis? Ou si? Vale, o ruego do poste da casa do Marcial, do Marcelino. En canto se poda executaremos esa obra. Alégrame sabelo, gracias. Vale. Algo máis? Non tedes nada máis? Non. Perfecto, pois levantamos a sesión. Se tedes alguna dúda, algún comentario, bueno, non. Vale. Bien. Ordeno vos entonces as respostas e as facturas e todo o que...